Cervantes dicía que nalgún lugar dun libro hai unha frase esperándonos para darlle un sentido á existencia. Casares contaba que a súa relación coa literatura comeza aos 10 anos, na escola, cando un mestre lle mandou facer unha redacción. A partir de entón, o gusto pola escrita e a lectura nunca o abandonarían. Os alumnos e alumnas de PT do Instituto Alfredo Brañas, en Carballo, achegámonos á vida e obra de Carlos Casares a través desta curta. Miren máis alá da falla de técnica, de iluminación ou de son e observen o traballo e a énfase destes rapaces e rapazas no recordo deste gran escritor das letras galegas. Ao fin e ao cabo, a inmortalidade consiste en iso, no recordo. 4 quintos de 125. Profe, que é o señor da parede? A ver, estamos en matemáticas, pero, bueno, o señor da parede é Carlos Casares. E por que o tes aí? Porque este ano adícaselle o Día das Letras Galegas. Cando é as letras galegas? O 17 de maio. Por que esa data? A ver, todos sabedes quen é Rosalía de Castro. Sí. A de adiós ríos, adiós fontes. Exacto. Pois no ano 1963 facía 100 anos que se publicara Cantares Gallegos. Por eso se decidiu esta data para o Día das Letras Galegas. Entón publicou o seu libro 17 de maio? Non exactamente, porque é algo que non se sabe fixo, pero dentro do libro viña unha dedicatoria de Rosalía de Castro onde viña a data de 17 de maio, entón dedicouse o 17 de maio, cada ano faise a un escritor ou escritora galego. Profe, podenos contar algo de Carlos Casares? Vamos facer algo mellor, que é que vos busquedes cousas de Carlos Casares, investiguedes, leades libros del e podemos gravar un documental, parecevos? Hola, Ana, podemos pasar? É que precisamos a túa axuda. Claro, rapaces, pasade. Pasade e sentadevos. Temos que investigar sobre Carlos Casares e non sabemos por onde empezar. Como farías? Bueno, eu creo que o recurso que tedes máis a vos a man e máis rápido é internet. En internet atoparedes información sobre o autor e a súa vida. Despois, podedes acudir tamén á biblioteca do Instituto, onde hai un montón de información sobre Carlos Casares. Outro recurso é acudir a calquera das dúas bibliotecas que temos no Concello de Carballo. Tamén parece interesante que faledes cos vosos profesores de lingua galega. Eles seguramente podemos centrar un pouquiño máis na vosa labor de investigación. Eso sí, quedamos en que cando teñades recopilada toda a información sobre o autor, collades un libro e o leades, vale? Parece moito traballo. Que va, xa veredes como non, vai ser un traballo moi ameno. E cando teñades toda a información recopilada, veides e me contades, de acordo? Ata logo, rapaces. Profe, gracias. Ata logo. Teremos que comenzar polo nacemento, non? É lógico, non. Aquí di que naceu en Ourense, non, 1941, e aos 4 anos marchou para Xinzo. Era daqui entón. Tamén di que con 11 anos foi a estudar ao seminario e ali fixo un periódico escolar. Con 11 anos, que crack. Nos anos 60 marcha a Santiago a estudiar filoloxía. No 67 publica o libro Vento Ferido. Tamén, un ano máis tarde, escribe un conto para nenos, A Galiña Azul, que gustaríame lelo. Botaron as artes e tocoume a min. Eu penso que fixeron trampa, pero calei, díxome a rata. Vai, eu non quería ir, digo a verdade. Pero cando a rata decía vai, había que ir. O rato estaba tolo, según a miña nai. Pero eu penso que non estaba tolo, que era atravesado e de mala lei. Vai, dixo outra vez, e fun. A casa de don Domingo quedaba lonxe, algo así como a 2 kilómetros. Tiven que dar rodeo para non pasar por diante da zapatería do meu pai. Pensei, escapo para a casa e xa está, pero collín medo. Ademais, facía calor e na casa no brao non se paraba cas moscas. Carlos Casares.
Entre os anos 70 e os anos 80 estou a ver que Carlos Casares escribiu unha chea de libros. Sí, algúns para rapaces como as laranxas, máis laranxas de todas as laranxas, ou xoguetes para un tempo prohibido. Tamén escribiu os escuros soños de Clio. E traduciu libros ao galego. Sabes ese libro tan famoso, Principiño? Sí, Pois traduciu no el. e nesa década fixo de editor na editorial Galaxia. Non paraba. Tamén escribiu o tío neste periódico. Dasnos caso dar. Se podo? Estivemos lendo que Carlos Casares era mestre, como a ti. Ai, pois mira, está se me ocurrindo. Estramín, podes buscar aquí unha foto de Casares para que o coñezan? Pero no seu primer destino, en Viana do Golo, acusaron de comunista e expedientaron. Iso como foi? Pois mira, era unha época dunha gran represión. Entón, el único que quería era que os nenos pobres da vila puidesen comer gratis no colexio. Que máis usar o griego para os rapaces e rapazas. Profe, vale chesto? Estupendo, gracias Estramín, moi ben esta. Pois sabedes que agora o colexio o instituto chamase Carlos Casares, ten o seu nome? Non, pero ben merecido tiña. Entón decimos que Carlos Casares era comunista. Mellor chamámoslle galeguista, porque el o que defendía era Galicia, as súas linguas, a súa cultura, as súas institucións propias. Grazas, profe. Bueno, lembrade ensinarnos o resultado final do traballo, Casares! Foi aquela sensación de tranquilidade a que me levou a pasar de novo a man pola cicatriz de Carlos e dicirlle que estaba moi guapo, pero el moveu a cabeza para outro lado. Non sei se porque pretendía evitar dese xeito que o acariciase ou porque lle daba vergonza que utilizase aquelas palabras referíndome a él. Ao pouco tempo debese decatar de que o xesto de darme as costas me podía molestar, porque se volveu de novo, levou as mans ás mexelas como para aliviar o cansanzo e despois tocoume levemente cos dedos na punta da nariz e dixo: unha noite preciosa, o sol de verán, 2002. Ola, dixéronme que estabades a facer un traballo sobre Carlos Casares. Como ides? Estamos a descubrir que era un home que facía moitas cousas, un crack. Sí, fixo moitas cousas. Era mestre, adicouse á política, escribía novelas, foi traductor, foi ensaísta, pero tamén dirixiu a editorial Galaxia, foi membro da Real Academia Galega e foi presidente do Consello da Cultura Galega. Mima, e tuvo sorte no amor? Pois no amor, hai que dicir que estivo casado con Cristina Ver. Esta muller era sueca, e iso levouno a aprender o idioma e a coñecer o país, e digamos que o que el soñaba para Galicia era que nun futuro poidera a nosa sociedade ter un desenvolvemento parello a como tiña a sociedade sueca. Buf, que crack. Gracias, profe. Creo que xa teño contado aquí que o primeiro libro que merquei na miña vida vendeume un compañeiro por 25 pesetas facéndome un favor. Uns días despois vin que nas librarías custaba menos da metade. Como non resulta difícil de imaginar, o meu amigo é un brillante home de negocios, mentres eu sigo metido entre libros. Por esa razón comín onte coas xentes do gremio, incluídos o conselleiro e o director xeral do ramo. Do que se trataba era de falar de diñeiro, ese ben necesario que nunca chega. Durante o xantar informéme dunha cousa que non sabía. Para resolver os problemas económicos dos editores galegos, abondaría con que se destinase ao sector do libro o que custa facer medio quilómetro dunha estrada. Non parece unha pretensión extravagante. Por iso mesmo, un ten a impresión de que non se vai conseguir. Díxose na reunión que se le pouco, unha cantilena que se repite tantas veces que xa carece de significado. O que sucede que nesta ocasión, un dos presentes dixo tan ben que nos recordou a todos que era certo. Resulta que o citado compañeiro, editor de profesión, levou un día un amigo aos locais da súa editorial para ensinarlle con orgullo o que ali estaba facendo. Ao rematar a visita, anuncioulle que lle ia regalar un libro. O outro, abrumado pola xentileza, respondeulle: non, que xa teño un na casa. Esta columna publicouse originalmente o 22 de marzo de 1994. Inés, sabías que o 6 de marzo de 2002 Carlos Casares estivo no noso instituto dando unha ponencia? Sí, Eva, desgraciadamente morreu uns días despois de dar esa charla aquí no Instituto Alfredo Brañas.
Que libro lestes en lingua galega? A galiña azul. Gustouvos? Sí. Karina, contasme de que vai? Primeiro peza dun peixe que morreu. Botáballe a culpa a un neno chamado Xavier, pero o neno non tiña a culpa, que o peixe o que fora é que salira do río e desecouse. E despois tamén trata de unhas galiñas que había unha que non era normal, porque tiña o pelo azul e en vez de facer kikiriki, facía cacaracá. A policía quería levar. E despois todo o pueblo non estaba de acordo e teñiron as galiñas de cor, da mesma cor que a outra galiña. E dixeron que cando chuvera xa se decatarán de cal será a galiña. Moi ben, o sei que vos gustou, non? Repetiríades con Carlos Casares? Sí. Profe, xa temos moita máis información sobre Carlos Casares. Era un crack, facía un lote de cousas. Moi ben, seguro que sabedes moitas máis cousas que a min. Dime, Jesús. Entre os anos 90 e 2000, Carlos Casares sacou 2 libros moi importantísimos. E alguén sabe dicirme cales son os títulos? Deus sentado no sillón. Era dunha cor. Naranxa, vermella, non, azul. Deus sentado no sillón, azul. E o son do verán. Moi ben. Morreu en Vigo no ano 2002. Tiña 61 anos. Moi ben, sabedes que vos falta para levar xa un sobresaínte nesta actividade? Pois buscar máis información sobre diferentes autores aos que se lle dedicaron o Día das Letras Galegas. Poñede boa cara, home. Silveira, precisamos saber cousas sobre os homenaxeados das letras galegas. A ver se eu sei. E que queremos saber en concreto? Non sei. O nome do noso instituto Alfredo Brañas. Dedicaronlle algunha vez as letras galegas? Pois mira, Alfredo Brañas, polo momento non lle dedicaron, pero penso que no futuro lle debían dedicar. E cantas mulleres foron premiadas? Creo que 3. Mira, se non me equivoco, foron María Mariño, Francisca Herrero e Rosalía de Castro. Deberían ser máis. Rosalía de Castro foi a primeira, non? Exacto. Casares foi, dende hai moitos anos, recoñecido polo pobo como un dos seus, como unha das voces máis ricas na literatura, no xornalismo, nos faladoiros, nas conferencias que pariu nunca este país. Carlos era un home inmensamente accesible e os que tratamos sabemos que non era nada difícil ilusionalo con calquera proxecto cultural que tivese un significado e un sentido positivos para o país. Pero accesible tamén para todos os cidadáns que, se recoñecían nel o gran escritor que era, pero tamén, sen contradicción aparente, o contertulio co que se podía falar, o amigo co que se podía compartir confidencias, o columnista que acabou por facerse amigos dos seus milleiros de lectores a través do xornal. Sábeno ben os amigos da Limia que seguían con atención as súas historias, que eran tamén as historias de todos, e semellaba que aqueles personaxes do pasado, da infancia de Carlos, seguían a andar polas rúas de Sinzo, quizáis a risa de algún suceso ou caricatura inxeniosa que o escritor contaba deles mesmos no xornal. Carlos Casares meteuse na vida de milleiros de persoas e compartiu ese mundo propio con todas elas. Isto é un extracto lido no homenaxe de Carlos Casares, celebrado en Xinzo o 22 de xuño do ano 2002 e que foi escrito por Marcos Valcarce. Casares! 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 Alberto, que foi o que máis che custou do que fixemos de Carlos Casares? Aprender o guión. Ismael, que é o que máis che sorprendeu do que aprendiches de Carlos Casares? Que traduciu o libro Principiño ao galego. Que che pareceu a obra? Gustoume moito. Que é o que che pareceu máis difícil? Estudala. Dani, ti algunha vez pensaches que ibas ser actor? Non. E gustouche a experiencia? Sí. Gustouche aprender o papel? Sí, moito. Pareceuche algunha parte máis difícil? Non. Sabíaste todo perfecto? Sí, máis ou menos. Repetirías? Sí. Tío, ti coñecías antes a Carlos Casares? Non o coñecía. Jesús, que foi o que máis che sorprendeu de Carlos Casares? A mí o que máis me sorprendeu de Carlos Casares é que estivo aquí no noso instituto. Jonathan, que foi o que máis che gustou facer? A mí o que máis me gustou facer é gravar con meus compañeros e cos profesores.
Yajet, que foi o que se che fixo máis difícil desto de Carlos Casares? Falar alto. Falar alto, non? En ti pasaches vergonza? No, eu non pasei ninguna. Que máis che gustou? Esta actividade. E o que menos? Aguantarte a ti. Cristian, que foi o que máis che gustou? O que máis me gustou foi falar en gallego. Ángel, que foi o que máis che gustou? Estar cos meus compañeros. Moi ben. Que foi o que máis che gustou? Ter todo xuntos. Marta, que foi o que menos che gustou? O que menos me gustou foi o pouco tempo que tiñamos para preparar o papel. Que foi o que máis che gustou do traballo? Pois o que máis me gustou deste traballo foi, sobre todo, facelo cos meus alumnos, descubrir cousas deles que non sabía, como que algúns son moi bons actores e que o tomaron en serio. E o que non che gustou? O que non é que non me gustara, é que, bueno, gustaríame haber tido máis tempo para facer este proxecto, porque creo que así igual nos quedaron cousas de Carlos Casares pois sen dar. Casa...